No primeiro semestre de 2010, os veciños da Estrada reciclaron máis de 1.500 litros de aceites domésticos usados. A empresa que realiza a recollida dos aceites usados para a súa posterior reciclaxe no noso concello, Arcos 23, facilitou hoxe os datos correspondentes ao período do primeiro trimestre deste ano. Segundo se desprende desa información, nos meses comprendidos entre xaneiro e xuño do 2010, os veciños da Estrada depositaron un total de 1.550 litros de aceites domésticos nos contedores especializados. Analizando os datos máis polo miúdo, os 2 trimestres nos que se realizou a recollida arroxan cifras moi semellantes. Así, no primeiro trimestre recolléronse 750 litros, mentres que no segundo superouse esa cifra ata chegar aos 800. Por puntos de recollida, os contedores máis empregados polos veciños no segundo trimestre foron os dos situados na avenida de Benito Vigo e o de Fernando Conde, con 200 litros de aceite cada un deles. O sito na rúa Forcarei serviu para que os veciños reciclaran 200 litros desde abril. Os 2 meses nos cales se fixo a recollida abril e xuño arroxan un total de 800 litros de aceites usados reciclados, con 400 litros por mes. Manuel Otero Espiño, concelleiro de Medio Ambiente, fixo unha valoración moi positiva destos datos, que melloran as boas cifras do trimestre anterior e permiten manter unhas expectativas segundo as cales se superarán as expectativas que nos plantexamos desde o Concello ao principio de ano. Segundo explicou, as cifras de 2009, 1.800 litros en 3 trimestres xa están casi alcanzadas en 6 meses, o cal permite supoñer que, de continuar o ritmo actual, alcanzaránse os 3.000 litros de aceite reciclados neste exercicio, unha cifra magnífica e que demostra que os veciños da Estrada teñen moito interese en colaborar coa preservación do seu entorno natural e unha importante concienciación nesta materia. Otero Espiño quixo agradecer a colaboración cidadá que fai posible que a Estrada sexa un dos concellos máis destacados na reciclaxe deste tipo de residuos na nosa comarca e en toda Galicia.